Pues todo un éxito. A primera festa, das filloas en pollo. Normal, tendo en conta que tedes este manxar. Cantas filloas se van a repartir? Pues temos calculadas máis de 1000. Además, iremos facendo a medida que necesitemos. Farturentos, entón, aquí. Nadie se queda sin filloa. É que son 12 salgadas, porque aí xa entramos en conflito co tema das filloas. 12, temos sinxelas e temos recheas de crema. E tamén tenemos orellas e tenemos sin gluten. Ah, porque temos tamén por aquí para a xente que é esa intolerante a lactosa ou gluten tamén. Tamén. Pensamos que é unha boa oportunidade tamén para que eles poidan degustar este manxar aquí en pollo. Contanolo unha superheroína, eh? Buá, faltame o antifaz. Pois a coller forzas comendo un poquinho por aquí. Desprende un olor exquisito, están deliciosas, a verdade. Non me dirás que non. Ai, arrecen. Despois collo unha. Bueno, vou coller unha de camiño, que son de balde, para seguir falando que a xente que está pasando, pois, genial. E vexo, por exemplo, unha enfermeira, que ademais é membro da organización. A ver, estamos contentos, non? Sí, sí, moi contentos, a verdad. Porque acaba de comezar a festa, chaman todo o mundo. Pois sí, a verdad que é moita ansia de entroido aquí en Pollo. E a ver, que outras actividades, ademais da papatoria, temos? Pois temos o DJ para facer baile, troula, os obradoiros para os nenos, de pintacaras, globoflexia e moito baile. Sendo a primeira festa e que xa haxa esta afluencia, orgullo ten que darvos, non? Pois sí, bastante. Eso se nota que en Pollo hai ganas de entroido e que pasamos sempre moi ben. Pollo entroido e viva Pollo, eh? Viva. Sí, seguimos sí. Por ali, fíxense, que ata temos a Eva Nazarre que está facendo nos globos. A ver, Eva. Natalia. Natalia, pero o que dais como Eva Nazarre. Vale. A ver, que tal o aeróbic? A ver, muy ver, bien, a ver. Muy bien, sí. Tres. Pero ademais, dedicarte a ti a xingracia, tamén estás con os obradoiros. Sí, hacemos maquillaje de fantasía e globoflexia. Ves que os nenos están ilusionados. Sí, sobre todo con el maquillaje les encanta. E tamén o tema dos globos, eh? Sí, ahora sí. Están haciendo cola. Aquí tengo una peque, mira, dos. É unha cousa. Tías, filloas, papáchelas ou non? Pois ou non. Este año uno. Pues mira que hai xente agardando por elas. Tía, aquí na festiña e nada. Voy a quedarme sin eles. Non, muller, non, mira. Como hoxe estou de moi boas, porque é benres de entroido e o corpo sabe, Natalia, tamén bautizada como Eva hoxe, compartimos este cachiño. Genial. Veña, un pa ti, a ver, polo vamos, medio. Aí, perfecto, moitas gracias. E que viva a festa da filloa. Claro. E a filloa. Sí.